Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno ordinario do mes de setembro. O primeiro punto é a aprobación, se procede da acta da sesión anterior. Se tedes todos no expediente, pois dáse por aprobada, se non hai ninguna observación. Punto número 2, o expediente 566/2025, que é o convenio de residuos de envases de vidro. A palabra María Muiño. Este punto propón a aprobación da adhesión do Concello de San Sadurniño ao novo convenio marco en materia de residuos de envases domésticos de vidro dun só uso. O 18 de agosto chega a comunicación relativa á adhesión das entidades locais a este novo convenio marco por parte da Xunta de Galicia. Este convenio establece o marco de colaboración para a xestión destes residuos, os relativos á recollida de vidro que se atopan no termo municipal, e o propio convenio marco establece tres alternativas diferentes para esta adhesión que poden ser escollidas por cada entidade local. Delas, o Concello de San Sadurniño escolle que será a entidade xestora a que organice e financie a recollida de vidro dun só uso en San Sadurniño. Polo tanto, o Concello non vai intervir na organización e financiación deste servizo. Ben, nos defendemos un mundo sostible, unha economía e todo que sexa un trato axeitado dos recursos, dos residuos, parecenos ben adherirnos ao convenio. Belén. Nada, pola nosa parte o mesmo, xa se foi algo falado na comisión informativa e estamos de acordo con ele. Votos a favor? Apróbase. Punto número 3, expediente número 567/2025, convenios de residuos de pilas. Dentro da mesma liña, este punto propón a adhesión tamén a un novo convenio marco, desta volta en materia de residuos de pilas e acumuladores por parte da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia. Novamente, o convenio marco ofrece diferentes alternativas para esta adhesión e o Concello de San Sadurniño elixe a que está denominada no convenio marco como opción B, na que se establece que tamén será a entidade xestora a que vai a coordinar e a asumir os custes do que é recollida e traslado destes residuos, quedando o que é a tarefa da entidade local recibir e almacenar de xeito temporal estes residuos. Juan. Reitérome no que dixe antes, todo que sexa o trato adecuado, axeitado dos residuos, a favor. Vale. Belén. Pola nosa parte o mesmo que no punto anterior, tamén a favor. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 4, expediente 30/2025, solicitud de subvención nominativa á Deputación Provincial. A palabra a voceira. Ben, este punto refírese a tomar os acordos neste pleno para a adecuada tramitación e que se complete o expediente desta solicitude que se inicia coa comunicación no mes de xaneiro da solicitude de colaboración para o financiamento dun investimento na nave parcela de servizos do Concello de San Sadurniño. O importe deste investimento é de 158.750,02 euros, sendo o importe que se solicita 127.000 euros, que é o que se corresponde co 80% do orzamento total, contemplando unha aportación municipal de 31.750, que é o 20% restante. O proxecto para este investimento ten por obxecto optimizar as instalacións da nave para facilitar un mellor desenvolvemento das actividades que acolle e facilitar unha maior funcionabilidade, a vez
pois que mantendo unha coherencia coas diferentes accións desenvolvidas por parte deste Concello, aportar unha maior sostibilidade desta instalación. Estamos falando, pois, dunha fase inicial de intervencións nesta nave. En canto a especificidade e o que motiva pois a solicitude desta subvención nominativa, hai que destacar pois que esta nave alberga toda a parte da cobertura a toda a actividade de servizos e mantemento municipal, polo tanto, resulta fundamental e urxente, unha vez que esta instalación é de titularidade municipal, pois facer os investimentos necesarios para que se poida desenvolver a actividade pois coa maior normalidade e funcionalidade posible. Juan. Ben, a favor de solicitar a subvención, xa que unha vez que adquiriu o municipio, pois hai que aceitar e adecuar as funcións as que está destinada. Belén. Por a nosa parte, o mesmo que di o noso compañeiro do PSOE, isto foi unha idea que se propuxo no seu momento aquí por parte do Partido Popular, que non entendíamos como o Concello non contaba cunha nave axeitada para agardar na maquinaria. Unha vez que se compra esa nave, pois é de obriga e ademais de ben feito de poder adaptala e preparala para o que vai ser destinada. Entón, pola nosa parte, a favor desa subvención para mellorar. Bueno, puntualizar unha cousa, é unha cuestión puramente administrativa é solicitar unha subvención nominativa á Diputación que xa está comprometida. Cubrir o expediente, corrixirche un pouco, non ven a solicitude porque fixerades vos unha cuestión que ven porque os tempos son os tempos. É dicir, antes non se podía facer porque non era a nosa nave, hasta que se comprou. Pero para poder comprala, tiña que querer vendela ao propietario. Entón, no momento que houve oportunidade, se convenceu ao propietario e se dispuxo de financiamento para poder comprala, pois comprouse e agora iniciase a fase de rehabilitación desa edificación, unha para prestar mellor os servizos e outra tamén para integrala paisaxísticamente no entorno, que é unha nave que foi unha antiga granxa de polos e tampouco está moi integrada paisaxísticamente no entorno. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 5, expediente 376/2025, peche e liquidación do orzamento anual. A palabra. Ben, certo é, unha vez máis, remarcar como sempre que estamos ante un documento eminentemente técnico que o que reflexa pois é a execución do orzamento do período 2024 e tamén o estado financiero deste Concello. En relación a estas dúas cuestións, pois sinalar en primeiro lugar que a documentación indica que o Concello de San Sadurniño ten unhas contas saneadas, que conta con remanente que dá tranquilidade financiera e permite valorar proxectos de cara a futuro. E, por outra parte, en relación ao que é o peche de orzamento, cabe destacar que o que ven a demostrar a conta xeral é o rigor na planificación orzamentaria por parte do Goberno municipal, si temos en conta o nivel de execución das diferentes partidas, pero o rigor e a precaución na hora de presupuestar non queren decir unha actividade conservadora ou continuista, senón que o que indican é todo o contrario na parte de ingresos, tendo en conta o esforzo que se reflexa para captar financiación externa que permita levar a cabo novos proxectos. En relación ao que se refire a ingresos, tamén é un documento que dá pé a diferentes reflexións. Por unha banda,
na parte de ingresos, reflexa como é a situación da maioría dos concellos pequenos e rurais de Galicia, as dificultades para xerar ingresos propios pois que dean a posibilidade de levar adiante pois grandes proxectos pois máis alá do que son as competencias propias. E esta cuestión pois leva tamén á reflexión de que un punto de inflexión no que ven a reforzar a demanda de revisar o sistema de financiamento local e de considerar especialmente aquelas entidades locais que polos seus propios medios se ven en peores condicións para garantir a igualdade de oportunidades para os veciños e veciñas que habitan o rural. Ademais de levar a exixir novamente unha revisión do que é o financiamento local, tamén hai que ser críticas co modelo de financiamento que se está facendo por parte da Xunta de Galicia. Vemos como un fondo de cooperación local que se mantén conxelado con independencia do incremento de custos e toda a evolución de custos de enerxía, os custes de servizos básicos, se mantén conxelado e unha cuestión que ademais se evidencia e que debería de dar certo rubor cando vemos na partida de ingresos como é maior a aportación dunha administración moitísimo máis pequena como é a Deputación da Coruña fronte á da Xunta de Galicia e quizáis podería tomar nota dese modelo de financiación que é o POS con criterios obxectivos, con a cantidade que permite aos concellos decidir con autonomía en que precisa gastar. Por outro lado, se vamos ao apartado de gastos e relacionado con esta parte de ingresos tamén, os concellos estamos gravemente penalizados polo esforzo que nos supón asumir o elevado custe dos servizos sociais esenciais, como pode ser a dependencia. Nun concello con un orzamento como o noso falamos de 600.000 euros de gasto e tamén como, xa que vamos a dar continuidade neste pleno logo sobre cuestións que analicen cal é a situación do rural, servizos tan esenciais para fixar poboación ou garantizar a igualdade de oportunidades como pode ser a escola infantil, onde, gracias á ocurrencia daquel día da gratuidade, este concello se ve na obriga de asumir prácticamente o custe íntegro deste servizo. Eu quero sinalar que esta situación obriga a que estes fondos propios que destinamos a servizos que nos parecen esenciais deixan de poder ir para outras cousas que a xente tamén necesita. Por último, no que ten a ver co análisis da parte de gastos, quixera decir que simplemente desmonta un relato que se trata de trasladar unha e outra vez, que é a de que este goberno non saca adiante proxectos, o cal di a execución deste orzamento que é totalmente falso. Acabo de decir 600.000 euros en investimento e gasto social, un incremento no que ten que ver coa limpeza viaria por enriba do planificado inicialmente e un incremento importante no que ten que ver con investimento executado. Polo tanto, ademais do rigor presupuestario, quixera decir que este documento que evidencia o esforzo e o traballo que este goberno está levando no día a día na súa xestión. Juan. Bueno, dixo a portavoz, é un documento eminentemente técnico, o informe da intervención é favorable, vamos a votar a favor. Si que nos unimos á reclamación de que as distintas administracións que teñan que financiar as competencias que son delas que as financien. Si observo unha discrepancia, é máis que nada un tanto para o Olalla. No documento, no recadro dos votos, 2 a favor, unha abstención, e despois no texto hai 4 a favor e unha abstención.
queres cho deixo? Marca da comisión. Sí, porque non sei se pode aprobar ou se... Vale, non, eso é porque había suplentes. Entón non... Vale. A ignorancia. Pero o programa, cando mete un suplente, meteos en voto. Entón, para él, os titulares que non están, son 5 persoas, non? Pero 2 non son titulares, son os suplentes. Se eu lle digo que hai 4 votos e 1, dime que hai máis xente do que o programa ten. Para o programa están 3. Os suplentes para o programa vanse en voto. Entón, no recadro, eu teño que dicir que como máximo hai os votos que suman os titulares. Vale. Pero por eso logo no texto poño concretamente que votos foron. Pero é polo a veces, a ver, podo rectificar, pero xa teño que editar a acta, sacala do programa, tal. A verdade é que nas comisións é complicado porque teño que facer acta correndo para poder convocar o pleno, non sempre do que... Bueno, sempre aprendemos. En todo caso, sempre o que vale é o texto sobre o recadro. Pero é un erro do programa que xa yo comentei hai tempo, por eso, porque inda que eu lle diga que unha persoa entra por outra, dime que vale, pero non me deixa votar a que entra. Ese é o problema. Por eso non podo meter máis que 3 votos, porque para o programa só están presentes 3 persoas. Vale, nada, É por iso. esa dúbida non o sabía. Belén? Bueno, por a nosa parte, mantemos o voto de abstención que tiñamos xa na comisión informativa ou comisión específica para tratar este tema. Resolvemos algunhas dúdas que tiñamos aí, discrepamos sobre outras, e a nosa postura vai seguir sendo a mesma, abstención. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Punto número 6, moción do Grupo Municipal do BNG sobre lumes forestais. A palabra a voceira. Ben, falando de territorio, de ruralidade, vivimos en Galiza, un país eminentemente rural, e atendendo pois a terrible actualidade en relación aos lumes, non podía ser de outra maneira que trouxéramos esta moción ao pleno. Efectivamente, a exposición de motivos fai mención a terrible vaga de lumes forestais que viviu Galiza durante o Brao e que mesmo nesta altura sigue sendo unha cuestión de dramática realidade. Falando pois das peores vagas de lume da nosa historia recente. Esta vaga de lumes podemos ligala pois ao cambio climático ou mesmo a actuación malintencionada, pero hai unha cuestión que as persoas que vivimos no rural, aplicando o sentido común, non podemos discrepar, que é a consecuencia directa dunha xestión absolutamente neglixente por parte do Goberno galego. Tanto na prevención como na xestión da emerxencia, e eu sinalaría especialmente o aspecto da prevención. A falta de planificación, de prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta, pois converteu esta situación nunha auténtica catástrofe, unha catástrofe a ollos de todos, unha catástrofe sobre o territorio do país, pero tamén unha catástrofe que efectivamente ten nomes e apelidos e que efectivamente mudou a vida de moitas persoas. A política forestal do PP non está á altura dun país, como antes decía, co 70% da súa superficie arbórea. E unha verdade como un templo é que logo disto non podemos seguir como estábamos. Galiza merece un monte e un rural diferente, que xere riqueza
que poña en valor a nosa contorna natural e que nos protexa de maneira efectiva. O BNG defende a respecto desto un cambio estrutural e unha estrategia integral sobre o conxunto de territorio que teña como objetivo evitar que un desastre deste tipo se volva a repetir. Fronte ás políticas fracasadas do pasado, Galiza precisa unha alternativa de futuro para o noso medio rural, un plan que procure a atención inmediata ás persoas afectadas, a recuperación ambiental real, un novo modelo de monte funcional, unha prevención estrutural e eficaz e a revitalización socioeconómica do rural. Por todo isto, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a inmediata posta en marcha dun Fondo de Recuperación Económica, Social e Ambiental xunta a Estado para facer fronte aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas de ata 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas e unha achega de ata 6.000 para autónomos, pequenas e medianas empresas e a economía social coa mínima burocracia posible. Urxir a Xunta de Galicia a pôr en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental das áreas afectadas, que se centrará na restauración ecolóxica, a protección da biodiversidade e a recuperación dos solos. Demandar a Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata a novas plantacións de eucalipto para reducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional que xere riqueza e que sexa máis resiliente aos lumes. Instar a Xunta de Galiza a duplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. Exixir o reforzo e a profesionalización dos servizos de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vixiancia e a dotación de medios e equipos adecuados para o ataque a grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do persoal do servizo. Instar a Xunta que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias de faixas de biomasa, co obxecto de que sexa a Xunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte de titulares en as parcelas de propiedade descoñecida. Demandar ao Goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servicios, o incremento do financiamento dos concellos e alternativas productivas sostibles e que fomenten a mobilización de terras para a produción sustentable de alimentos. Demandar a asunción das responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, comezando polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente neglixente e por converter a vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podería terse evitado. E, aínda que queda extemporáneo, adherirse ás movilizacións convocadas para exixir responsabilidades e apoio na reconstrucción e rehabilitación das propiedades e dos espazos rurais e naturais danados. Juan. Bueno, de acordo co espírito esencial da moción, poderíamos poñer unha coma a dereita ou a esquerda, pero tendo a importancia que ten este tema, estamos de acordo con ela, e o cambio da política contra o lume que vexe que non é eficaz. Belén. Bueno, pola nosa parte, un par de puntos. Estamos ante unha moción que máis ben parece, bueno, políticamente contra o Partido Popular, que está ben, que todos temos críticas que facer, está ben. Algo que me chama a atención nesta moción é unha palabra que se repite, na que estou moito de acordo coa portavoz do BNG, que é a palabra prevención. Para min é unha palabra clave para que desde agora en diante, desde hai moito tempo xa, é unha palabra clave para que non suceda o que sucedeu neste caso nos lumes deste verán. Que pasa ca prevención? Bueno, pois que eu creo que a prevención hai que facela desde 4 puntos. Primeiro, desde o Goberno do Estado, está ben dito. Eu creo que o Goberno do Estado ten que poñer axudas e axudar en casos como este. Por parte do Goberno de Galicia, tamén aceptamos que hai que formar a máis personal e ter máis material que é necesario, aí aceptamos eso, para que non pase o que está pasando, que teña a disponibilidade de xente formada e de material necesario e equipos necesarios para ele. Que é verdad que se necesitan axudas e que cheguen canto antes, sí é verdad, hasta aí estamos todos de acordo. Por outra parte,
as entidades locais ou concellos. Aí teñen moito que ver tamén na prevención. Que pasa cas entidades locales e os concellos? Bueno, que o vemos este verán, por exemplo, o rozamento das pistas, ou o roce das pistas, ou a limpeza das pistas. É unha parte fundamental da prevención. Non sei se vos destedes conta, pero o 90%, o 90 e pico por cento, dos concellos limpan as pistas en pleno verán, en xullo e en agosto. Un sistema de prevención sería, como moi tarde, finales de maio ou principios de xuño, ter as pistas limpas. É un sistema de prevención que podía ser adecuado porque os riscos máis altos de incendios, desde logo, non están no inverno, están no verán. Sempre limpamos o mesmo, mes de xullo, mes de agosto, tarde, mal e arrastro. Despois, outra cousa, cando chamamos para a limpeza dunha pista, dunha finca, ou mellor unha finca que está chea de maleza, no medio das casas tardamos 2 anos en ir limpala. Non coñecemos o dueño, bueno, pois hai que procurar ou propoñer algunhas ideas ou falar que isto sexa o máis rápido posible, porque non se poden ter ese perigo ao lado das casas. E despois, por outra parte, están como punto os donos das fincas. E niso estamos todos de acordo. Somos conscientes de que temos que ter separación e limpeza das fincas para que iso se execute, esa prevención que tanto fala o Bloque Nacionalista Galego, pois sea unha forma de antepoñerse a eses lumes. Polo tanto, cando falamos de que o BNG fálanos dunha prevención estrutural e eficaz, temos que pensar se nos concellos onde gobernamos a levamos a cabo. A nosa postura será a abstención, porque sí estamos de acordo en que hai que estar a Xunta e o Goberno Central, pero tamén temos que poñernos de acordo os donos das fincas e dos montes e tamén desde os concellos. Unha réplica, porque Sí, bueno. que pediche a palabra. Bueno, como era a portavoz, ainda a tiña. Nada, eu simplemente quería puntualizar algunhas cousas que se dixeron. A min non me gustaría ter que falar dun cambio de política contra o lume, senón un cambio de política para que os lumes non teñan este alcance, que non hai lume. E tamén quería compartir con Belén, neste caso, que é intervinte, ao que se quere referir a nosa moción cando fala de prevención. Cando falamos de prevención, ti falas, do Goberno do Estado, do seu papel, entendo que me falas nun momento de emerxencia. Cando falas do Goberno galego, falas de máis personal e máis material, supoño que orientado tamén ao lume. O tema das axudas, evidentemente, hai moita xente danificada e, máis alá de que se dote de persoal suficiente para apagar o lume, logo saltas as responsabilidades, colocas a responsabilidade nas entidades locais e os concellos. Non é nada novo, porque no medio da vaga do lume, efectivamente, nos chaman aos concellos para decirnos, desde a propia Xunta de Galicia, que tiñamos os medios e que tiñamos responsabilidade. No medio da vaga dos lumes, cando o que se evidenciaba é que non houbera prevención suficiente, que o abandono do rural é o que realmente prende o lume e eu, cando falo de prevención, quero falar de outras cousas. Nun país que sabemos que é eminentemente rural e que sabemos que estamos falando de crise demográfica nos concellos, que os concellos se están baleirando, quedando sin xente e no total e absoluto abandono, haberá que poñer en riba da mesa, que o pon na parte de acordos, que non sei se esa parte ou non nos interesa ou queremos discrepar dela, facer políticas concretas orientadas á realidade do rural. Fala tamén a moción da dotación de servicios e de financiación. Ese punto parece que non interesa. E ten moito que ver coa nosa realidade. Acabamos de aprobar
unha conta xeral. Falamos diso. Falamos de un modelo de desenvolvemento do territorio, de como queremos usar a nosa terra, que ten que ser de maneira ordenada, con usos forestais diversificados, non centrados no monocultivo de eucalipto, senón un uso diversificado no que o eucalipto pode caber, pero que haberá que efectivamente tamén identificar pois como ordenar o monte. E no que ademais, nun tempo no que a cuestión, a soberanía alimentaria estratégica, tenemos que pensar tamén como facer para que a xente non abandone sistemáticamente unha e outra vez os diferentes modelos de explotación do rural para a produción de alimentos. E iso é prevención. E niso, Belén, esta Xunta de Galicia suspende terroríficamente. Tamén é verdade que, igual, mentres isto non se fai, pois sí que é verdade que coloca o foco nas políticas orientadas ao rural galego, pois no modelo Altri, para cargarse todo un territorio que está producindo e que ademais alimenta pois máis monocultivo. Este é o modelo de prevención da Xunta de Galicia en relación a isto. E isto é do que temos que falar, desta cuestión. En relación a que a ti che parece que ás veces empeza a rozar tarde, pois mira, o facemos atendendo ao criterio da Xunta de Galicia, que se acorda do convenio no mes de xullo. Se asinaron os convenios no mes de xullo. Sí. Debe lle parecer que vamos tarde. E aparte non é verdade que neste Concello se empece a rozar no mes de xullo. Non é verdade. Non é certo. Non é verdade e é máis. En moitos lugares non se roza unha vez sola. E, ademais, resulta que acabamos de aprobar a conta xeral e xustamente fago o comentario de que gastamos máis en limpeza viaria do que estaba previsto. Dixeno eu. E o día a conta xeral, si sabemos ler as partidas que se indican. O pon aí. É un documento técnico que non é político. E o pon aí. Podemos buscalo, se queremos. Entonces, eu estou de acordo que, colectivamente, temos que facer prevención. Neste Concello se fai un esforzo moi grande en aportar servizos, asumindo os custes para que seña un lugar que non se abandone, que a xente queira seguir vivindo aquí, para fixar poboación. Se fai un esforzo grande para dinamizar todo o que ten que ver os tecidos productivos vinculados á produción de alimentos. Se fai un esforzo grande cos poucos recursos que temos e coa escasa axuda da Xunta de Galicia, porque se tan importante é rozar, 30.000 euros resulta que non chegan a nada, e nós poñemos moito máis diñeiro que estes 30.000, estamos casi nos 120.000 euros gastados en limpeza viaria. Pois a Xunta dá 30. Tan importante non lle debe parecer a prevención. E, ademais de todo, en relación ás faixas, reserva un porcentaxe que era o que tiña que asumir. Pois non. Vendo o que se ve, terá que poñer en riba da mesa que as asuma. Que estamos de acordo no tema da prevención, pero terá que asumilo íntegramente. Entonces, realmente creo que ves ben aprendida, pero nós discrepamos. Discrepamos deste enfoque de que parece que toda a responsabilidade, queres decir, yo dis aos alcaldes dos concellos queimados de arriba a baixo, que é a súa responsabilidade que isto pasara. Porque xa que se tiveron que encargar prácticamente solos a xente de apagar o lume, lles decimos que é a súa responsabilidade. Pois, bueno, eu non vou asumir semellante cousa. Un minuto para decirlle, non é verdad que lle boto a culpa aos concellos. Digo 4 puntos que sirven para a prevención. Non só os concellos. E niso quedou claro. 4 puntos. 4. O Goberno do Estado, a Xunta de Galicia, os concellos e os propietarios dos montes ou das fincas. Eso quedou claro, ademais. Por outra parte, non sei que vos dixo na reunión, de verdad, Martina Aneiros, que creo que foi unha reunión que tuvestedes con ela. Non sei que vos dixo, nin de que foi a reunión. Sei que a houbo, nada máis. Non viene a nada al caso lo que dije yo hoy. Ahora ben, vouche dicir unha cousa. Eu se estuvera no sitio voso e gobernando,
e presumindo de que teño 750.000 euros de remanente de tesorería, as pistas iban a estar rozadas, que vos lo digo. Solo un apuntamento. Non teño moi claro que intervención se permitira utilizar o remanente para gasto corrente. E quero dicir, estas cousas tamén, se ti gobernaras, terías que ilas estudiando. Sí, bueno, eu só matizar unha cousa, porque é un debate importante. Eu penso que un debate como o dos incendios non se debe simplificar e quedar nun debate de tasca destes que damos cando estamos tomando un café. É máis complexo que todo iso. O lume non... Primeiro, o desbroce dos camiños e tal, como medida de prevención, é unha cuestión bastante... É dicir, aquí temos un bombeiro que é profesional nisso, é unha cuestión bastante discutible, entre outras cousas que se cortou a 58 toda a semana, a vía do AVE toda a semana que teñen 50 metros de ancho, polo menos de faixa a faixa. O sea que nos lumes, é dicir, ven despois unha moción que ten que ver co cambio climático, os lumes de sexta xeneración, que é unha terminoloxía que se puxo de moda hai escasamente 10 anos ou por aí, que é un catalán, un dos que puxeron esa terminoloxía encima da mesa, neses lumes de sexta xeneración, que son os que nos están afectando agora nunha parte do planeta que está avanzando na línea equivocada en moitas cousas. É dicir, nós estamos importando, vou dicir unha cifra que non lle fagades caso, pero posiblemente o 80% dos alimentos que consumimos. E temos o territorio totalmente abandonado. Claro, iso non está pasando en Galicia só, está pasando en máis sitios, pero en Galicia, que era un sitio, que é un territorio que leva 3.000 anos ocupado todo o territorio, en Galicia é unha das singularidades que temos é que temos un territorio, desde a cultura castrexa, ocupado prácticamente todo o territorio, desde as montañas do Caurel, onde había oseiras para protexer as colmeas, ata os castros que había á beira do mar. É dicir, un territorio totalmente ocupado, hoxe en día está totalmente desocupado. E iso é un dos factores que están orixinando estas vagas de lumes que non se resolven con puñer cartos para desbrozar, porque é materialmente imposible que a administración pública, Concello, Xunta, Estado, tal, desbrocen todo o territorio, porque senón, claro, podemos desbrozar todo o territorio, se cerramos os médicos, as escolas, e non facemos carreteras, pois teremos todo moi desbrozado, pero morreríamos de fame, morreríamos enfermos todos. Aquela muller non podería curar o COVID. Son cousas que non se pode simplificar tanto. No lume, na época recente, vou mirar a época recente, porque isto ven xa, Galiza nunca foi unha potencia forestal hasta o século XIX. Do século XIX para diante, despois na ditadura de Primo de Rivera moito, que se repoblou moito, e despois na posguerra, nos primeiros anos do franquismo, que se repoblou moitísimo, incluso usurpando montes veciñais aos veciños, escriturándose o nome dos concellos. Pero non nos vamos ir tan atrás. O primeiro gran cambio que houve no lume foi na época de cando chegou Fraga ao goberno da Xunta, que a partir da vaga de incendios do ano 89 ou 90, unha vaga de incendios que afectou moito aquí no norte tamén, iso que se di que no norte non arde, afectou moitísimo no norte, estando en Romai Becaría de conselleiro de Agricultura daquela, ainda non era medio rural, pois fixo o primeiro dispositivo, mellor ou peor, pero foi o primeiro dispositivo organizado da Xunta de prevención do lume. De prevención e extinción do lume, basicamente extinción. Estaba basado, basicamente, en dous eixos. Un era, daban unhas subvencións por desbrozar, moitas veces vinculadas á superficie, que, era complicado en algúns sitios, porque un desbrozaba o outro non, entón tampouco tiña moita eficacia iso. E outra era en cuadrillas municipais. Iso veu funcionando este ano 2006, que foi a outra vaga grande, a partir daquela, outra vaga grande que foi no bipartito. Eu aquí quero facer un paréntesis. A actitude da oposición nunha época e noutra é totalmente distinta. No ano 2006 había manifestacións de alcaldes do PP na propia Xunta, cando o dispositivo que había no 2006 era o dispositivo inventado por Romai Becaría ainda. Ainda estaba basada a extinción nas brigadas municipais.
unhas brigadas municipais que os técnicos en extinción, os técnicos, non os políticos, en extinción decían que non eran eficientes, que non eran homoxéneas, unhas estaban ben formadas, outras tiñan mellor material, outras cobraban máis, outros menos, e que había que ir a outro modelo. Un modelo diseñado con asesoramento de fora, decir, basicamente dos cataláns, que son os que máis avanzados están no que é os bombeiros forestais, por unha cuestión climatolóxica, bueno, o problema dos incendios no Mediterráneo é un problema bastante complexo, non? Están bastante ben organizados, non? Empezouse a diseñar un modelo basado naquilo, no aprendizaxe do 2006. E o que se fixo foi crear unha empresa pública que se chama SEAGA, que, por certo, algúns do PP chamabanlle chiringuito, pero o chiringuito se sigue aí, afortunadamente. É unha empresa pública que é moi necesaria, porque unha das reclamacións que houve estes días é que hai que profesionalizar as brigadas, porque houve 4 que pouco máis morreron aí dunha brigada municipal, hai que profesionalizalos, hai que estabilizalos no empleo, é dicir, non poden estar traballando 4 meses e os outros, e hai que modernizalos en medios e en formación, non? E para iso é fundamental ter unha empresa pública, non? E non o modelo de Castilla e León, por certo, que está privatizado todo. O sea, privatizaron todo, 4 empresas que se comen os millóns de euros que se gastan en todo iso, e pagándolles mal á xente. Esa é unha das reclamacións que se está facendo. Unha, que se profesionalice os equipos de extinción. Despois, a prevención. Claro, a prevención ten que estar basada basicamente noutro modelo forestal e noutro modelo de usos da terra. É dicir, aquí o que nos salvaba do lume era un mosaico. É dicir, monte, terras agrarias, monte, e faixas de protección arredor dos núcleos e das casas. O primeiro que fixo o PP no 2009, cando chegou ao goberno, despois dunha campaña electoral moi parecida ao que está facendo hoxe o PP en Madrid, tirando papeles por aí dicindo que el Bloque e el PSOE querían expropiar os montes porque dicían os da Susfor ou o Banco de Terras, cousas destas tan antiguas que agora estamos las poñendo encima da mesa todos outra vez. Se non queremos simplificar o debate e dicir que hai que desbrozar no inverno, pois, despois diso, o que fixo o PP foi baixar a faixa de 75 metros a 50. E despois, no 2012, fai outra lei de montes e sube a 100, é dicir, 2 pasos para diante, 7 para atrás. E empezar a desviar outra vez o que se facía no 2006, que era intentar facer un equipo profesional en todo o territorio de extinción, basado nas brigadas do SEAGA, nos empleados da Xunta, pois empezar a facer brigadas municipais. O sea, que los alcaldes contraten 4 ou 5 durante o verano, por aí, e agora encontrámonos coa cosa, que mitad dos ayuntamientos que se quixeron acoller a ter unha brigada, pois non atopaban xente, outros atopaban xente pero non tiña formación, outros depois non tiñan os cartos para a motobomba, ou tiña a motobomba parada, é todo un desastre. Todo un desastre. Pero un desastre que non é que o diga o Bloque, non é que o diga eu, é que se lle preguntas a calquera profesional de extinción de incendios, a calquera bombeiro, a calquera persoa que sepa o que é a protección civil e tal, pois xe cho dicho, como che din que, por exemplo, non é la UME, la salvación del mundo. É dicir, iso tamén cho din todos. É dicir, porque nos fagan unha base da UME en Ourense, vamos ter lume, exactamente igual, mentres non correxamos esas cousas estruturais. Decir que o problema é que os concellos non desbrocen as pistas, iso, primeiro, o desbroce das pistas foi unha cousa que se fixo no ano 2005, que foi unha maneira de darlle aos concellos unhas cartos para cumplir unha competencia que é municipal, que é a limpeza da rede viaria municipal. Entón, para axudarlles aos concellos, o que se fixo foi unha transferencia aos concellos para poder limpar as vias, pero sabendo que iso non é a solución. Por qué? Porque para desbrozar unha pista, para que faga cortalumes, terías que desbrozar 10 metros a un lado da pista, o que di a lei de montes, 10 metros a un lado da pista e 10 metros ao outro, máis o que é a pista, o sea, 20 metros. Claro, teríamos que ter 20 tratores en Sadurniño para desbrozar ou gastar mitad do presuposto en conseguir iso. Que o fagan os propietarios, sí, pero para facer os propietarios hai que cambiar o modelo forestal, é o modelo de monte. No ano 2006 empezouse a falar diso, a falar da Susfor, de facer
aquí íbase a facer unha Oxford, que agora é unha eucalital. Íbase a facer unha Oxford, hasta que chegou o PP e converteu nunha eucalital. Permiteu que se fixera unha eucalital. É dicir, claro, non te rías que é así. É así. Ese é o modelo. Entón, simplificar o debate en cousas desas, tú eche un error cando dixeche o do empezar a desbrozar antes. Empezamos a desbrozar moito antes, empezamos a desbrozar normalmente a principios de maio. O que desbrozamos desde maio hasta xullo non podemos meter no convenio porque o convenio firmase en xullo. Este ano firmouse cedo. Hai que dicilo que este ano foi dos anos que se firmou cedo, pero houve anos que se firmou a mediados de xullo. Se empezas a desbrozar cando di a Xunta, cando firmas o convenio da Xunta, que ten que vir o técnico do Distrito Forestal inspeccionar as pistas que non teñen desbrozadas e tal, non dá tempo ni a desbrozar media parroquia. Non dá tempo ni a desbrozar media parroquia. Entón, eu penso que o que había que facer, primeiro, ser máis respetuosos institucionalmente. É dicir, o PP o que fixo durante esta campaña do lume, aparte de ser unha deixación de funcións que é unha competencia autonómica, é esperpéntico. Primeiro, hai que, unha cuestión tamén para contexto, cando falamos, tratar de decir, é que o lume foi en toda España, é dicir, Castilla e León, o sitio que ardeu de Castilla e León, se imaginamos o mapa do antigo reino de Galicia, pois casi ardeu é todo en Galicia, é dicir, de Sanabria para aquí, o macizo central ourensá, é todo o Bierzo, o sea, o que ardeu foi Galicia, basicamente, foi en toda Galicia. Intentar culpar ao goberno central, eu non teño aquí que defender ao goberno central, é unha cuestión de deslealtade total. É deslealtade total. É tratar de botar valores fora e intentar confundir a opinión pública, decir, como a todo o que está pasando agora, decir, que é a campaña calcada do 2009. A campaña calcada do 2009. Eu quero dicir aquí, o PP é un peligro para a democracia. Non me río, é un peligro para a democracia. Estáse vendo e vese cando hai unha catástrofe. Veuse en Valencia, veuse nos incendios, e nós xa o padecemos no ano 2009. No ano 2009 xa se padeceu. Non te rías, é así. No ano 2009 xa se padeceu. Eu ben sei que seremos nós, supoño que o compañeiro do PSOE tamén coincidirá no grueso da cuestión, vamos seguir loitando pola democracia, a pesar do PP. Votos a favor da moción. Votos en contra? Abstencións? Que diga justo, claro, que diga justo. Non, ás veces tamén vale, decir, ás veces hai que ser didáctico tamén un pouco. 7, moción do Grupo Municipal do PSOE sobre o cambio climático. Ten a palabra Juan. Despois do que falaches, falar agora a continuación, vai a papel, pero bueno. Bueno, tamén ten relación co cambio climático, tamén, haberá xente que o poder negar, tamén dirá que a Terra é plana, pero bueno, cada un. Bueno, vimos que durante o ano, vou facer un resumen das posicións motivos, non nos vamos a estender aquí. Durante o último ano, o noso país viviu unha sucesión de fenómenos extremos, como a dana, as intensas horas de calor, os incendios forestais. O noso planeta está a experimentar cambios rápidos e señalizados na atmósfera, océano e biosfera. Este ano superaronse marcas de temperatura, e a máis dos danos ecolóxicos, os incendios afectan a infraestructuras, viviendas, cultivos, obrigando a evacuar poboacións enteiras, xerando importantes custos. O cambio climático representa unha amenaza directa para a seguridade, a saúde e o benestar da cidadanía. Na loita contra o cambio climático, a labor municipal constitúe un alicerce fundamental. O Pacto de Estado frente á emerxencia climática debería acompañar un compromiso firme por parte das entidades locais como actores esenciais da acción climática. O Concello de Sadurniño forma parte do Pacto Europeo das Alcaldías para o Clima e a Enerxía Sustentable, que se aprobou no 2020. E, por iso, o Grupo Socialista do Concello de Sadurniña somete a votación a seguinte moción. Instamos todas as administracións, posiblemente a Deputación tamén podíamos instalar dentro das súas competencias, pero bueno.
O Concello de Sanxenxo recoñece, de acordo coas evidencias científicas e os pronunciamentos dos principais foros e organizacións internacionais, a situación de emerxencia climática a que hoxe se enfronta o planeta, e particularmente o noso país, identifica e recoñece esta emerxencia derivada do proceso de cambio climático ao que nos enfrontamos, como a maior amenaza que a humanidade ten que afrontar e corrixir nas próximas décadas. Insta ao Goberno de España a manter e reforzar o seu liderazgo na loita contra o cambio climático a nivel internacional, promovendo unha acción climática ambiciosa, coherente e solidaria nos foros multilaterais e defendendo con firmeza os compromisos globais en materia de sustentabilidade e xustiza climática. Insta a Xunta de Galiza a aprobar o máis pronto posible a Lei do Cambio Climático, cuxo anteproxecto xa está elaborado e que dita lei recolle as diferentes aportacións que desde todos os organismos, institucións e representantes das persoas interesadas poidan realizar para que a lei aprobada sexa o mellor posible aos intereses de Galicia. E insta ao Concello de Sanxenxo a traballar desde o diálogo constructivo e o compromiso firme coas formas políticas e administracións públicas na promoción e asunción colectiva do Pacto de Estado fronte á emerxencia climática, entendendo como unha ferramenta estratégica para dar resposta ás demandas da cidadanía fronte aos efectos do cambio climático e como un marco de cooperación institucional que trascenda intereses particulares e garanta unha transición ecolóxica xusta, eficaz e duradeira, a reforzar e ampliar as súas accións en materia de acción climática no marco das súas competencias, dotándose dos recursos normativos e económicos necesarios para afrontar con eficiencia a loita contra o cambio climático e a fomentar a participación activa das entidades sociais, así como de institucións públicas e privadas no proceso de construción e desenvolvemento do Pacto de Estado fronte á emerxencia climática, promovendo espacios de diálogo permanente que permitan enriquecer os seus contidos, fortalecer o consenso e asegurar o seu arraigamento no conxunto da sociedade. Belén. Bueno, pola nosa parte, hai un punto que me gustaría, que é o segundo punto, onde pon insta ao Goberno de España a manter e reforzar o seu liderazgo de loita contra o cambio climático a nivel institucional, pero a nivel internacional. Ben, hai unha cousa que temos que chamar a atención, e se chamamos a atención á Xunta de Galicia que as axudas son tal, que as axudas son cual, pois vamos a decirlle ao Goberno do Estado que, por favor, ante a Dana, que entregue as axudas. O outro día salida un tanto por cento, e xa collín o máis alto, porque, según os medios de comunicación, iba desde un 6% a un 16% das axudas entregadas aos afectados da Dana. Cuidado, po mes que ven fai un ano, e só recibiron axuda un 16% das axudas. Eso, para seguir mantendo o liderazgo, hai que subir un pouco o nivel de axudas. E despois, poñía tamén que o Consorcio de Seguros que xa entregaron o 50%. Entonces, falar de cambio climático, sí. Que temos que é un traballo de todos e que hai que apoiar o cambio climático e que hai que axudar de... Sí. Pero temos que ser responsables tamén cando falamos desto. O sea, se para unha cousa nos vale criticamos a un goberno, para outra tamén debemos de criticalo. Entonces, traballar polo cambio climático, axudar cando hai problemas, sí, pero axudar, non decir que axudamos e despois a xente sigue vivindo con moita falta de axudas, pero moita. Entonces, a nosa posición será, como no outro caso, abstención. María. Bueno, nós, efectivamente, non somos negacionistas da realidade do cambio climático. Efectivamente, estamos falando de, novamente, de cuestións que teñen que incidir na prevención, na organización dos recursos, nos servizos e tamén nun desenvolvemento económico sostible dos territorios. Neste sentido, coincidimos co espírito da moción. Tamén é verdade que, bueno, a min, se falamos de cambio climático, de sostibilidade, dentro do marco que establece este pacto, eu voto de menos realmente a cuestión da mobilidade, que me parece unha cuestión esencial, e aproveitaría o debate desta moción para decir que o voto en falta
e que tamén voto en falta un compromiso real e eficiente co dereito á mobilidade se falamos xustamente dunha comarca na que nos vivimos que a día de hoxe sigue no século XIX, por exemplo, en relación ao tren. Entonces, bueno, creo que é unha cuestión que estaría ben contemplar dentro deste marco. Agardaba, porque vimos de debatir unha moción anterior na que efectivamente se decía que se quería un marco de colaboración institucional e de compromiso. Polo tanto, pensei que o Partido Popular iba a acoller esta moción de bo grado e, por coherencia coa intervención anterior, votar a favor, porque xa que se establece un marco de cooperación con dotación orzamentaria e con as medidas que, bueno, pensei que iba a ser así, e o que, desde logo, eu non me esperaba, Belén, é que decidiras afear cousa ningunha en relación á situación da Dana. Porque creo que esa situación ten que ser a vergoña do Partido Popular. E é verdade que, falando de axudas, hai un presidente dunha comunidade que non recibe as víctimas, que non asume ningún tipo de responsabilidade. Entonces, bueno, eu aí creo que hai cousas que podíamos deixar quedar, se eu fora do Partido Popular. Pero a intervención é túa. Quero dicir, sacar algo de orgullo en relación a eso, me parece, isto sí que me parece indigno pensando na catástrofe e nas víctimas, cando que había que pedir era a dimisión inmediata dese señor. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción. Punto número 8, dar conta dos decretos 238 ao 421 deste ano 2025, que están no expediente. O punto número 9, dar conta da rendición das liñas fundamentais do orzamento do 26 e o orzamento definitivo do 25. E antes de pasar aos rogos e preguntas, hai algunha moción por vía de urxencia? Pois pasamos ao turno de rogos e preguntas. Algún rogo? Bueno, tendo en conta o pleno prácticamente monográfico que tivemos hoxe sobre a ecoloxía, eso, rogar ao goberno municipal, bueno, pois eso, traballar neste sentido, o cambio climático, a loita contra os incendios, a prevención, contando coas entidades, as administracións públicas, e, bueno, e todo para manter o Concello e intentar, pois eso, que non sufra perjuicios co cambio climático que vai vir. Xa vira para o norte os incendios, esperemos que non, que me equivoque. Algunha pregunta? Algún rogo máis? Algunha pregunta? Bueno, eu solamente unha pregunta. Vimos estes días na páxina do Concello o punto limpo móvil. Entonces queríamos saber desde o Partido Popular, e máis supoño que será en algúns casos algunha dúbida que temos como veciños, cal vai ser o funcionamento dese punto, como tedes pensado organizar, se vai recorrer todo o Concello, se estará en puntos estratégicos das parroquias, se recorrerá todas as parroquias, cantos días estará, ou como será o funcionamento dese punto? Sí, vamos a ver, a idea estábamos esperando a que cheguen as matrículas, porque hai que facer a matrícula para enganchar, é un remolque, entón as matrículas dos vehículos nosos, non? A idea é telo unha semana en cada parroquia, nun plano ali no propio remolque, onde vai estar. Coincide nos locais, nos sitios máis concurridos das parroquias, e 2 semanas para coincidir un período de 2 meses
2 semanas diante da Casa da Cultura. Diante da Casa da Cultura, naquele aparcamento, porque é un sitio onde ven a xente ao centro médico, ao centro de saúde, bueno, un sitio bastante concurrido, tamén de xente das parroquias, non? Entón, a idea é telo sobre 2 semanas aí e despois unha semana en cada parroquia, co cal cubrense 2 meses de tempo, non? Despois tamén fixéronselle unhas rotulacións que é con imáns, ao mellor fais algunha máis para poder utilizar tamén ese remolque en festas nas parroquias, sobre todo comilladas que se fan nas parroquias, para poder utilizalo como illa de separación orixe, para que non haiba que botar o papel, plásticos, restos de comida por aí que vai todo xunto, pois poder separalo en orixe, non? Esa é a idea que temos de funcionamento, que é como se está facendo en todos lados. É un modelo de punto limpo móvil para pequenos voluminosos, non? É dicir, pilas, fluorescentes, bueno, todos os... Hai 16, me parece que ten 16, 15 bocas distintas. No, referíame a esos puntos, xa sei que está posto, pero que non está posto, por exemplo, en Araío podería ser diante da cooperativa... En Araío me parece que vai diante da cooperativa máis no Piñeiro. En que puntos? Aí non ven especificados os puntos. Ben o sistema de... Ben o sistema, pero non os puntos, a eso me refería. Pero tamén refería. sí que é verdade que se publicará, porque se non se publica, dificilmente a xente vai a seguir o sistema de rotación de onde está. Entonces, bueno, se fará a comunicación para que a xente saiba que de tal a tal vai a estar... A idea que o leven os martes, que é un día que non teñen recollida de lixo, pois que os martes o cambien, así que veñan de recoller porta a porta, entón que ese día o cambien de parroquia. Mais preguntas? Eu teño unha, na comisión falaba sobre o anuncio do presidente da Xunta e o bando municipal de que vai se vixiar, bueno, a limpeza das franxas. Se sabe, porque o outro día comentaban o SEAGA, ten que vir, os plazos, eso. E se contemplaba algunha medida de contratación de persoal ou algo? Vamos a ver, nos asinamos o convenio co SEAGA de limpeza de faixas, de vixiancia de faixas, comunicaron do SEAGA aquí que iban a empezar en breve o traballo de campo aquí, o SEAGA vai facer un traballo de inspección previa e despois a comunicación a todos os propietarios que non teñan cumprida esa e despois toda a parte administrativa de sanción se non se cumpre o ese. Despois hai outro anuncio que vai ligado un pouco á miña intervención de antes e ao meu cabreo espontáneo tamén, non? É dicir, que ás veces utilízase cuestións deste tipo dun xeito pois partidario e sin moito rigor, non? O presidente da Xunta, escoitástelo todo, que anunciou que a Xunta iba limpar as faixas secundarias dos concellos de menos de 10.000 habitantes. Eso é unha trola contada na televisión pública, nos medios de comunicación todos, que non se vai limpar. Unha, porque é materialmente imposible. Si, claro, se cerra a Xunta, si, é materialmente imposible. Claro, despois quixeron maquillalo dicindo que é nas parroquias de máximo riesgo, que son 20 parroquias que hai en Galicia, que nin nesas o SEAGA está limpando. Non é porque non, é dicir, é materialmente imposible. É dicir, claro, pos miles de personas a desbrozar por aí en propiedades privadas ou senón é imposible. Claro, é moi fácil salir, ter os medios, salir na televisión pública e dicir la Xunta va a asumir a limpeza das faixas secundarias dos concellos de menos de 10.000 habitantes. É quedarse tan ancho. Claro, por qué? Porque iso o que fai é distorsionar o debate nas tabernas, vai limpar a Xunta, claro, debates que é falso, é unha falsedade, e hai no que dicir, e ten no que saber, e os concelleiros do PP deberían de saber, e deberían de dicir, porque hai moitos concellos gobernados polo PP pequenos, e a xente vai ir encima, coño, pero non iba a limpar a Xunta, pois non vai limpar, que é imposible que vai limpar a Xunta. Non sei se quedou contestada. Vale.
A ver, nós temos, hai uns anos, a Xunta sacou unha orde que é a creación do APROL rural, que tiña esa finalidade. O que pasa é que despois o APROL rural foron reducíndolle cartos e foron cambiando, é dicir, pois os concellos que son concellos emprendedores, ainda que seña Arteixo, pois ten máis do APROL rural que os concellos que non están que non teñen asinado de concellos emprendedores. Claro, a un concello como o noso, para o APROL rural, tócanos unha persoa. Hai unha cuestión básica en prevención de riscos. Unha persoa sola non pode poñer a desbrozar por aí. É básico, é dicir, é elemental de prevención de riscos. Como desbrozador non pode estar unha persona sola por aí. Entón, é unha maneira de empregabilidade, de ter unha persoa que está no paro traballando 9 meses, pero como medida eficaz para facer esas labores é moi dudosa. Había que meter máis recursos, máis recursos. Pois se non hai máis asuntos, do público, se quere preguntar a alguén do público, non quere. Pois levanta esa sesión.